os mosteiros, senón tamén a unha clase social nova que se vai situar entre os propietarios das terras e os labregos que as traballaban. Falamos da fidalguía, da súa relación coa terra e do que vai tratar a nosa seguinte historia. Estamos en terras da Peroxa, na provincia de Ourense. Esta é a Casa Lagariños. No século XVII era unha das grandes casas fidalgas en Galicia. Inicialmente, as 2/3 partes das terras sobre as que exercía o dominio a casa eran do mosteiro de Celanova, e a parte restante era do conde de Ribadavia. Sería un escudeiro deste conde chamado Lopo quen obtivo en foro a totalidade do núcleo orixinal da Casa de Lagariños. Cando a comezos do século XVI chegou o escudeiro Lopo Conde á granxa e pousa de Lagariños que lle acababan de conceder en foro, ben sabía que el non ia traballar a terra. A vida que o agardaba pouco ou nada tiña que ver coa que levara 200 anos antes o escudeiro Álvaro de Camba, o protagonista da nosa primeira historia. Álvaro tivo que traballar as terras para pagar a renda, pero a Lopo e a outros servidores do Estado e da Igrexa, as leis permitíanlle volver a arrendar esas terras a outros campesiños a uns prezos que podían multiplicar por 4 o que el lle tiña que pagar ao propietario da terra. A diferencia era que, mentres 200 anos antes Álvaro pagaba a renda e vivía co que lle quedaba, Lopo lucrábase subarrendando ou subaforando as terras a varios labregos e non precisaba traballalas directamente. Así, foi como os escudeiros pasaron de campesiños foreiros a rendistas e como os descendentes de Lopo se converteron en poucas xeracións nunha liñaxe fidalga rica. Estamos na Casa Fortaleza da Camba, no concello pontevedrés de Rodeiro. Os Camba foron unha das máis antigas liñaxes fidalgas galegas coa que chegou a emparentar a Casa de Lagariños. Aquí atopáronse os fondos documentais nos que está basada a nosa seguinte historia. Este é Xoán Suárez de Somoza, o neto de Lopo Conde, o que fora escudeiro do conde de Ribadavia. Recibiu como herdanzas do seu avó e do seu pai un importante dominio sobre as rendas de varios lugares do que xa se coñece como o Partido de Lagariños. Entre eses lugares están Vilaquinte, Fontefiz e Lagariños. Esta é Inés Moure de Prado, a dona de Xoán Suárez de Somoza. Quen a acompaña é o seu pai, Alonso de Moure, rexedor da cidade de Ourense, membro dunha familia de escribanos e dono dun amplio dominio foral sobre terras de Chantada. Entregoulle a Inés como dote de matrimonio o dominio sobre 22 lugares e 2 cotos xurisdiccionais na comarca chantadina que se sumaron así ao dominio da Casa de Lagariños. O sogro está moi satisfeito de como Xoán está xestionando os intereses da familia. El adícase a defender e a aumentar as rendas da casa a tempo completo e non se ocupa noutras actividades de tipo político ou burocrático, como fan moitos da súa clase social. Neste libro do catedrático de Historia e presidente do Consello da Cultura Ramón Villares, A propiedade da terra en Galicia, está analizado polo miúdo o chamado reconto e inventario dos documentos existentes nesta Casa de Lagariños, atopado aquí na Casa da Camba, en Rodeiro. O documento orixinal xa non existe, pero nel estaban detallados por anos os ingresos e os dereitos adquiridos pola Casa de Lagariños desde o século XVI ata mediados do século XIX. E tamén se conta como defendeu os intereses da Casa de Lagariños Xoán Suárez de Somoza e como se fixo rico. Nos primeiros 20 anos da súa xestión dedicouse especialmente a obter máis foros para a casa. Onde había un campesiño que lle pagaba unha renda a un mosteiro por traballar unha terra, Xoán Suárez de Somoza conseguía que o mosteiro lle arrendase a él as terras. E despois, el volvía a arrendarllas ao mesmo ou a outros campesiños, a un prezo que podía cuadriplicar o que el lle pagaba o mosteiro. Nos últimos 20 anos dedicouse a mercar terras, sobre todo as que eran propiedade de campesiños en apuros económicos. Despois, el volvía a arrendarllas a un prezo moi alto. Ademais, especulou cos cereais e co viño que os labregos lle pagaban cada ano. Retíñaos para vendérllelos en época de escasez. Xoán Suárez de Somoza pódese considerar un arquetipo de fidalgo enriquecido pola xestión de rendas agrarias. Aqueles fidalgos, como o protagonista da nosa historia, comezaron a utilizar o tratamento de don e a gozar dos privilexios que a sociedade feudal lle concedera a nobreza 3 séculos antes.
No canto de Castelos, nos seus dominios, comezaron a construir pazos. Pero a paciencia case sempre ten un límite, incluída a dos amansados campesiños cansos de pagarlle rendas, primeiro á igrexa e despois aos fidalgos que construíron pazos como a este. Nas primeiras décadas do século XX souberon organizarse para exixir a fin dos foros. Do prezo que tiveron que pagar para deixar de ser foreiros é do que imos falar na última historia de hoxe. O mantemento do sistema foral en Galicia ata o primeiro cuarto do século XX comezou a chocar coa lógica económica. Os que viviron durante séculos das rendas agrarias non se preocuparon por mellorar as explotacións. Nas desamortizacións do século XIX, moitas das terras que o Estado lle obrigou á Igrexa a poñer en subasta pública mercáronas fidalgos ou burgueses urbanos que seguiron exercendo como rendistas. En definitiva, a comezos do século XX, a agricultura en Galicia era un sector económico desfasado, cos labregos pagando rendas por traballar a terra e pagándolle impostos ao Estado. Arredor da bandeira da Galicia, cantémolo dereito pa libre nova vida. Cantémolo dereito pa libre nova vida. Arredor do 1900, o mundo rural galego empezou a esperguizarse e a tomar conciencia de que a cuestión foral só tería solución se os labregos se unían e se movilizaban. Iso foi o que conseguiu o agrarismo. Ese movimento estivo na base das revoltas contra o pagamento dos foros como ao que se produciu aquí, en Sobredo, no ano 1922. Atendan. Imponse unha repulsa absoluta contra o poder central, chegando ata a revolución. A necesidade de empregar a violencia, o mitin, a subversión da orde, a revolución, nunha palabra. Os nosos campesiños apercibíronse de que a fouce tanto tronza a erva como serve para espantar o capataz, e que a dinamita custalle máis esnaquizar a pedra viva que os edificios carcomidos. Estas verbas deixonas escritas en 1910 Basilio Álvarez, o cura de Beiro, como programa de actuación do movimento agrarista Acción Galega. En 1921 Basilio Álvarez fundou este xornal, La Zarpa. Este era o órgano de expresión do movimento antiforalista. Nel contanse os feitos ocurridos en Tui aquel 26 de novembro de 1922. É a historia dos mártires de Sobredo. Ignacio Gómez e os seus veciños da parroquia de Guillarei volven para as súas casas decididos a non pagar máis os foros. Os temores que tiñan quitáronllelos os oradores que veñen de escoitar no Congreso Agrario de Tui, entre os que estaba o cura ourensán de Beiro, Basilio Álvarez. A idea coa que deixaron Tui está clara. Hai que acabar cos foros e negarse a pagar as rendas é o camiño para chegar a esa meta. Ignacio está ameazado de embargo polo dono das terras, pero sabe que conta co apoio dos seus veciños e das organizacións agrarias para impedir que ese embargo, chegado o momento, se leve a cabo. Na mañá do 27 de novembro de 1922, os funcionarios deste xulgado de Tui saíron acompañados de varios axentes da Garda Civil para executar a orde de embargo contra Ignacio Gómez, o veciño de Sobredo que se negaba a pagar os foros. Cando os funcionarios do xulgado de Tui e a Garda Civil chegaron a Sobredo, estaban agardando por eles uns 2000 veciños armados con fouces e ixadas. Avisáranse tocando as campás das igrexas de varias parroquias á redonda. Por fortuna, temos grabado o recordo da persoa que aquel día tocou as campás desta igrexa de Guillarei sendo un neno. Estaba levantando un orrio, sabe, en a parroquia en Paramos, e viñeron os veciños por ali e dixeron que aquí en Sobredo que estaban desvalijando os foros, que estaban un tendero, unha tenda que lle estaban sacando todo. Empezou os veciños a alarmar eso, que había que tocar as campanas, a fogo. E eu subín arriba e toquei as campanas, en Paramos. Había unhas escaleiras por fora, e subín arriba e toquei as campanas. Non se lle pediu permiso a cura, nin a nadie. E a xente empezou a acudir, e dixo, a Sobredo, e a xente pois vi todo apagado. Despois dali,